No pleno da corporación faláronse de numerosos asuntos, entre eles dos lumes e da prevención a través dunha moción do Grupo Marea. Luís Rei presentaba do seguinte modo a súa proposición. O primeiro, abordar a ordenación territorial en sintonía coas directrices comunitarias e nacionais. O segundo, integrar a diversificación de usos e un aproveitamento racional dos recursos que pasa por diversificar tamén as especies. O terceiro, aplicar de xeito efectivo a legislación vixente a respecto de distancias, aproveitamentos ou conservación. E o cuarto, transformar o actual dispositivo de extinción recoñecendo o esforzo dos traballadores. Dende as filas do PSOE dixeron que unha proposta que lles parece correcta, pero que se debería analizar coas negociacións que xa están levando a cabo co Goberno en relación aos orzamentos. A nós a letra parecenos ben. A música parecenos un pouco máis do mesmo, non? Pero en todo caso, tamén, se me permite o Consello, o compañeiro de Marea, sería bo que nas conversas que está mantendo co Goberno sobre o orzamento xa incluíran vostedes unha proposta específica con cantidades tamén específicas para levar a cabo esta cuestión, non? Dende o PP tamén incidiron no mesmo, en que as decisións de Pontevedra se toman dende hai un ano en Santiago. Marea, os acordos que queira facer co BNG xa os terá pactados, o pasa que non se pactan aquí, se pactan en Santiago de Compostela, entre a cúpula do BNG entre o alcalde de Santiago de Compostela, porque aquí o importante é que o alcalde de Santiago teña gobernabilidade, teña orzamentos, e Pontevedra é simplemente un cromo nese intercambio de cromos que se fan entre as cúpulas do BNG e de Marea. Por lo tanto, eu non sei se están de acordo, se xa teñen un pacto de orzamentos, creo que deberían falalo en Santiago de Compostela e xa incluir as partidas para facer esta proposta, estes estudios e estas medidas. E dende Ciudadanos deixaron claro que para evitar os incendios hai que deixar a un lado as políticas partidarias. Para acabar con los incendios necesitamos dejar atrás las luchas partidistas y si algo es Ciudadanos, desde luego es un partido de consenso. Pontevedra es un municipio en el que las acciones se hacen a salto de mata sin ningún tipo de prevención. Un estudio, por supuesto, además, me pareció entender que ya ayer fue presentado por el señor Gómez. Pola súa banda, dende o goberno local, dixeron que non podían aprobar esta medida xa que veñen de activar, en colaboración coa Universidade e a Comunidade de Montes, o proxecto do Monte Vivo que xa reúne medidas para paliar os lumes. Bueno, nós para priorizar medidas concretas acordamos unha mesa na que estivésemos o Concello, a Mancomunidade e máis a Universidade. A Mancomunidade pediunos que estivese o centro de Lourizán, a Escola de Lourizán. E nós propoñémoslles, ademais, traballar todo isto na Comisión de Infraestructuras, vale? Pero así de concreta medida, nós non podemos apoialo. Finalmente, esta proposta da Marea non saiu adiante co voto en contra do equipo do goberno local.